Continúa o caos de circulación que provocan os cortes de tráfico en Ourense. As obras da senda do Barbaña na cidade obrigaron o corte total da avenida Pardo de Cela, na zona dos Remedios, unha das máis concurridas. Este corte vaise prolongar entre 3 e 4 semanas. Trátase da última fase das afeccións á circulación para executar os traballos pendentes no cruce da avenida Pardo de Cela. O inicio desta fase, que supón o corte total do tráfico rodado, permitindo a circulación peonil, programouse para hoxe luns tras as conversas co Concello de Ourense a fin de non interferir cos días da ponte da festividade de Santiago. A Xunta está a intervir no cruce desta avenida. O obxectivo destes traballos é crear nesta contorna unha ampla superficie onde os cruces se poidan facer en múltiples direccións en condicións de seguridade. Para acadar este propósito, coordinaránse os semáforos situados na zona do pabillón municipal dos Remedios e do Colexio Salesianos.